Veña, imos de visita á horta de Nusca, o que facemos todos os xoves pola tarde. Teño que traer eu trasladar a miña horta aquí ao estudio. Como está estes días? A horta? Sí. Ou eu? A horta e ti. As dúas. Eu encantada e a horta encantada porque empeza a quentar un pouquiño o sol aínda que sigue chovendo a mansalva. É bonito este mes de maio, non? É bonito. Hai unha explosión De todo, xeral porque na natureza. empezan as cousas a querer medrar sin control, todo quere botar frutos sin ter sentido. Sí. E as flores, sobre todo, as flores están explosionando agora nun color tan bonito, está todo tan fermoso. Que ben, que ben. Pois veña, temos 15 minutiños que imos aproveitar ao máximo, Veña. imos espremelos a tope con Nusca Chousa que nos acompaña e nos guía cada xoves pola tarde. E Iago ten aí unha mancha de preguntas para ti. Métello turbo, Iago. Cando che pase a risa, va. Veña. Pois comezamos por aquí, co que ti nos vas aprendendo. Fixen un bancal e plantei varias razas de verduras, entre elas unhas coliflores que xa teñen unha flor pequeniña. E fai 2 días vin unha un pouco mustia e pensei que era do sol. Claro, esta mensaxe xa nos ven deses días atrás que fixo bo tempo. E dinos, porque eses días facía moita calor, pero cada vez murchaba máis, e entón arrinqueina. E na raíz estaba chea de bechiños brancos. Así tiven que arrancar tés, e eu quería saber se podo plantar algo nese mesmo sitio ou teño que desinfectalo con algo. Se é así, que lle podo botar? Mira, é un problema que se chama mosca da col. É un tipo de mosca que pon os seus ovos moi cerquiña do nivel da terra e cando os oviños eclosionan van a comer a raíz, sobre todo das crucíferas, que é o que di ela, repolos, coles, coliflores, brécol, todo tipo de verdura, digamos, non? É moi típico que estean aí. Tamén se chama delia de raíz, o que é o gusano, e se non chamase mosca da col, que non é a mosca blanca, é outro tipo de mosca moi parecida a que temos na casa negra, pero máis chiquitina, máis pequena. Cando é mosca, podemos intentar casala con trampas cromáticas, porque se sinte atraída por o color amarillo ou verde fosforito, non? É unha mosca moi pequeniña, entonces con pintar un cacho de plástico amarillo ou verde fosforito e poñelo na parte de arriba da col, pintalo con aceite ou con un pouquiño de mel, algo que sea pegajoso, ela vai a sentir atraída por ese color e queda pegada. Esa é unha maneira de atrapar o que é a mosca. Pero xa cando temos o problema abaixo, non pode volver a plantar crucíferas aí polo menos en un par de anos, ou pode intentar sanar a terra con cal agrícola ou cal apagada, que son diferentes tipos de cal, ou tamén facendo unha infusión potente con allo, unha cabeza ou dúas de allos esmajados, mata os bichos eses. Pero o que está claro que ten que tratar a terra porque senón ten que plantar algo que non teña unha raíz parecida á verdura. O sea, tampouco podería plantar, por exemplo, lechugas, nin espinacas. Podería plantar, por exemplo, algún tipo de leguminosa como son as xudías e os chícharos agora mismo, e senón algún tipo de rábano, rabanito, cebola ou puerro. E senón eso, tratala ou facer rotación de cultivos, que é o mellor para a terra, porque se sana a terra a si mesma. E xa, con eso. Solución. Unha ointe dinos que ten unha ciroleira que se está poñendo fea por todo o tronco e nas ramas. Ten como musgo e tamén liques. Como podo limpalo para que non vaya a máis e me cubra todo o froiteiro? Agora traduxe, Iago, que é unha ciroleira. Unha ciroleira, pero iso que entendiches? Sonome a tirolés, eu que sei. Sonome algo como tirolero. A ver, pode ser unha ciroleira Tiroleira tirolesa, que non entendín o nome. Bueno, pois realmente dame igual. Calquera tipo de líquen que estea pegado a un tronco dun árbol non é bo. Non é bo, non porque lle vai a facer daño inmediatamente ao árbol, normalmente está en árboles que son xa uns árboles maiores, de máis de 5 ou 6 anos ou 10, e que se encontren un sitio sombrío no que non hai unha boa aireación. O líquen non é bo, non porque lle vai a facer daño ao árbol, sino porque sirve de hospedaje para todo tipo de plagas que invernan, non? Por exemplo, poden ser hongos, por exemplo, que no verán fan a súa explosión e dañan o árbol, pero pasan o inverno metidos entre finchas e líquenes. Despois hai moitas plagas tamén parecidas á mosca da col que falamos antes,
que sería a mosca dos cítricos tamén, non? A mosca mediterránea que pasa o inverno pupando en finchas, en ranuriñas ou en líquenes que ten o árbol, e despois eclosiona, faise polilla, vai poñer os ovos, despois taladra a fruta e merma a nosa produción. Entón, os líquenes, a ver, Ana, recopila, os líquenes hai nos que quitar de maneira moi suave, con un pouquiño de ajo, con moi pouquiño xabón e con un bruxo suave, un cepillo suave, sabes? Non intentar quitalos todos o mismo día, sino intentar limpar un pouquiño e en 15 días ou así volver a limpar outro pouquiño hasta chegar a vencelos, pero non quitalos todos porque hai líquenes que están tan profundos que están moi agarrados á corteza do árbol e poderíamos facer daño ao árbol. Entón, quitalos pero pouquiño a pouco. E o que temos que ter claro é que os líquenes en general no tronco dos árboles non son bons, aínda que son bonitísimos, a mí pareceme fermosos, pero nas pedras do monte ou así, nos árboles non. Máis preguntas que chegaron a esta sección de Nusca Chousa. Por aquí queren plantar froiteiras e a dúbida é que separación debo deixar entre elas, maceira, nespereira, meixeira, pexego. Calquera tipo de frutal temos que pensar no que vai a ser cando sea adulto, cando sea grande, non? Mínimo unha copa dun árbol frutal debería de ter 3 metros de diámetro alrededor do seu pau. Si temos menos espacio, polo menos 2 metros para cada árbol. Isto quere dicir que entre pau e pau ten que haber 4 metros. Mínimo, pero estou falando duns mínimos moi poucos, o sea, iso é o mínimo, porque senón temos que estar podando os árboles para que non se entrecrucen as ramas, porque claro, date conta que desde o pau do árbol hasta 2 metros é o mínimo que necesita a copa dun árbol para crecer. Agora, que se lle pode dar 4 metros para cada árbol, eso sería genial. Pero claro, depende dos metros de horta que teñan, claro. Pero bueno, eso, entre tronco e tronco, 4 metros mínimo. 4 metros, perfecto. A esta ointe gustaríalle cultivar o mini kiwi beleza do Ártico. A ver, se Nusca me informas sobre os seus cuidados. Mira, pois non é algo que se conosa moito, pero estou segura que en uns anos todo o mundo vai a ter mini kiwi, porque, mira, soporta moi ben o frío, non quere estar moito ao sol directo, o sea, que é un tipo enredadera, ademais, podeche facer un cierre precioso, ten unhas follas, pois, parecidas á camelia, non tan grandes ao millor, pero así como moi brillantes, non? Vemos unha camelia que ten as follas brillantes e tal, pois teñen ese color. É unha planta que botou fruto en otoño, o sea, cando acaba o verán, despois de que acabas de coller os pexegos, as masáns, as peras, veñen os mini kiwis, e podense comer tal cual así, sin estonar, sin pelar, nin nada. Entón, coidados, o suelo que sea moi drenado, porque como é unha planta que vai a estar ali todo o tempo, ainda que sea un tipo enredadera, se no inverno vai a encharcar o chan, non lle vai ir ben. O sitio no que estea que non encharca, o sea, hasta lle recomendo sacar un pouco de terra e mesturala con gravilla, aínda que sea pedra desta que está triturada pequena. Iso é bo para mezclar o ca terra para facer que a terra sea máis porosa e que drene ben no inverno. Poucos máis cuidados, porque é unha planta que lle gusta o entorno ácido, pero estando en Galicia, isto xa non lo brinda a naturaleza porque vivimos en un entorno ácido, pola naturaleza das pedras que temos e do entorno que temos, non? Entón, xa vivimos no entorno ideal para plantar esta planta, así que xa nos contará en uns anos, seguro que até todo o mundo vou comprar un mini kiwi eu tamén. Está ben? Ah, non o tenes ainda? Non o teño porque non teño donde enredalo, que non teño un... O sea, ti tens que comprar máis leira, non? Máis leira, si, facer un latifundio. Sí. Non latifundio, Vais tender pero... dominios, Nusca, agora. Facíame falta mover marcos. Pois, Iago, recorda o número de WhatsApp, que non o dixemos, porque haberá xente que irá facer preguntas para as próximas semanas, e así. Pois tedes aberto sempre ese número 627 751962. Genial. Proseguimos con estas consultas que temos pendentes. María desde Sanxenxo dinos: conseguín nun agro sementes de fabas, pero en lugar de ser de 5 anos, poñía que eran de 3. Entendo que non son as mesmas que amosas ti nos teus vídeos, porque estas son brancas e non de cores. De todos os xeitos, a pregunta é: hainas que plantar agora en primavera ou no outono para evitar os pulgóns e que xermine mellor? E tamén nos pregunta
onde se poderían conseguir as de cores? Ai, as de colores, a ver, pouco a pouco van chegando ao mundo inteiro, porque eu se repartín como 500 kilos ou así delas. Pouco a pouco eu vou repartindo, e a xente as que lla din, pois tamén sigue repartindo. É dificilísimo encontralas a vender, porque moita xente que me pregunta por elas, intentín buscarlle un enlace ou un sitio no que poder mercalas para yo, non é fácil atopalo. En canto de que si son de 3 anos, de 5 anos, de 7 anos, son as mesmas, exactamente as mesmas. Eu tamén as teño blancas, estou vendo a foto, e sí que son as mesmas. Eu tamén as teño en blanco. Eso de que duren 3, 7, 5 anos vai a depender do que ti as coides, porque é unha lentella que a plantas un ano e despois vai a botar na terra tantos anos como ti a coides. E chamanlle de 3 anos, pois como lle podían dicir de 10 anos. O sea, os anos vai a durar o que como ti a coides. No inverno non poden charcar porque é unha cousa que vai lle medrando a raíz, e chega a facer unha raíz enorme como se fora unha zanahoria grande deformada. Chega a facer unha raíz grande, pero de kilos, de 4 ou 5 kilos, unha boa raíz. Emerge cada ano da súa propia raíz. O sea, vaise no inverno porque non soporta o frío, e despois na primavera brota ela sola. O sea que o dos anos vai a depender máis de como a trates ti que de como é ela genéticamente, non? Hai nas que plantar en primavera ou en outono para evitar eses... Mira, calquera tipo de fava, de lentella, hai nas que plantar sempre na primavera. O sea, ou agora na primavera, porque non soportan o frío. Tan pronto como chegue setiembre, outubro, todo máis noviembre, vas a recoller as últimas vainas e a planta vai a mermar, vai a menos, deixa de producir flor, non é capaz de soportar as follas, non é que sea de folla caduca, pero non é capaz de soportar todas as follas, vainas tirando e acaba morrendo, o sea, co frío. Pero para a primavera volve a emerger, así que tenes que plantar xa agora e poñelas en un sitio con tutor, o sea, con tutor, que non sei como é en gallego, que xa non me acordo outra vez. Tutor, será? Era algo máis raro, así, como máis... Porque o verbo, pero a palabra podes decir en unha estaca. En unha estaca, eso. Estacar, rodrigar, era... Porque precisa unha planta que medra moito, que medra uns 2 metros polo menos de alto, e ten unha envergadura importante, non se pode deixar rastrera polo chan porque se pudre. Entón, iso, que lle poña un tutor e que a coide porque lle vai durar moitos máis anos dos que lle dixeron no agro. E as pintas, bueno, pois a ver se en algún momento son capaz de guardar ou lle chegan de parte de alguén. Por aquí dinnos, as fabas no morrazo poden plantarse todo o ano, unha vez que florecen e dan froito, poden volver florecer? Sí, a ver, as fabas unha vez que as plantas van a estar florecendo mentras a climatología lle o permita. Isto quere dicir, que foi o que dixen antes, non? Que todas as fabeáceas, o sea, as leguminosas, todas as plantas que dan sementes en vainas, dame igual o tipo de lentella ou xudía que sea, necesita calor, porque co frío morre. Entón, unha vez que dá as primeiras flores, vai a poder dar outras? Sí, claro que sí. Mentras non lle chego o frío do inverno, vai a estar producindo flores. Pero non nos debemos olvidar que unha planta que está continuamente dando fruto, flores, frutificando, engordando vainas, necesita un extra de fertilización. Así que aos 2 ou 3 meses de que empece a dar as súas primeiras vainas, estaría genial volver a fertilizalas así por encima con un pouquiño de humus de lombriz ou así, e regar, para que a planta non deixe de ter energía porque é moi consumidora de energía. Penso que xa non daría tempo. Sí, penso que sí. A ver, pois, a ver, será. Vos saberedes. Por aquí dinos, parece que os vechiños tamén lles gusta sair e comer. Teño esta planta que a están devorando, pero a ver se me pode axudar Nusca para descubrir o ocupa. Xa lle botei xabón potásico e caracois non atopo. Unha consulta que nos manda Celia Extremaduro, que nos achega unha fotiño. Pero mira, é moi común tamén nas suculentas, porque tamén me pasa a miña, sobre todo nas que son de colores oscuros, como esta, que é como vermella, non? É como casi negra, sabes? Oscura. Pero mira, poden ser ácaros, pequenos ácaros, que son moi difíciles de ver porque os puntos son diminutos. Poden ser larvas de mariquitas, que lle encantan, co cal sería contraproducente botar algún tipo de insecticida ou sabón potásico, porque as mariquitas querémolas na horta, e a suculenta non lle van a facer daño,
porque todas esas cousas, eses puntiños están necrosados, están cauterizados, perdón. Entón non vai a pudrir a planta por eso. Ponse feucha nesta temporada, pero porque as larvas están comendo, pero dentro de nada xa deixarán de facelo. Pode ser tamén cuchinilla, que non creo que sea o caso, porque Celi coida as suculentas e estaría eu ao tanto de que Celi de Extremadura tuvese cuchinilla algodonosa nas suculentas, que non vai a ser o caso. Entón, pode facer, por exemplo, un concentrado de allo, como dixen antes, machacar unha cabeza de allos e despois deixalo macerar, non fervelo, e despois diluílo para aplicarlo suavemente. Pero bueno, que se asegure antes, Teli, vouche a falar directamente, asegúrate antes de que non sesan larvas de mariquitas, porque esas son moi beneficiosas na horta e ben valen que nos veñan comer unha suculenta. Veña, confiamos en que nos mandes nova fotografía e que o problema estea solucionado, amiga. E se non é así, pois buscaremos algunha outra solución con Nusca Chousa todos os xoves pola tarde, pouco despois das 4:30. Un placer enorme e quedamos contigo para a placer semana. Meu, que teñades unha boa finde e hasta a semana que ven. Ata a semana que ven, Nusca. Imos lembrar, aproveitando estes segundos finais, Iago, ese número de WhatsApp para que todos aqueles que poidan ter algunha dúbida consigan resolvela, disipala con Nusca en vindeiras semanas. 627-751-962. Como dixeches que era? 627-751-962. Son as 5.